Primeiro é decir que contar no barco cunha agrupación como Gargallada é realmente unha fortuna para toda a comarca, non? Sen un grupo así non se podería facer isto, porque lóxicamente a dimensión local, e cando digo local refirmo sempre a comarca, dunha cousa como esta fai que só desde o local se poda abordar, é así. E ademais desde o teatro baseado no voluntarismo, non profesional, e que todo xira arredor do entusiasmo e da afección pola arte, de traballar pola pura arte. Eso é o primeiro que quería significar, ademais de agradecer ao seu director, a Manolo Caramés, non só o director, en este caso, da peza, senón tamén director de toda esa dinámica asociativa e artística que tan potente que está desenvolvendo a agrupación Gargallada, e que, bueno, como xa se dixo, se non pode estar aquí, pero ele está aí a fronte gobernando o timón desta nave, non? E xa, pois, falar diso eu, máis diría, se tedes, como dicía o Manolo, se tedes algo que preguntar. A peza está pensada desde o momento en que se actuou arqueolóxicamente na zona do Castro, na Torre do Castro, que se rehabilitou iso. Eu aí, por facer os rótulos para poñer ali, lín a memoria arqueolóxica de Santiago Ferrer, falei moito con el, e ali vin que había materia para poder abordar desde un punto de vista teatral, para chegar á historia coa ferramenta do teatro á xente, non? Logo lín ou relín, mellor dito, un pequeno libro que fixera Antonio Castro Voces, que era unha especie condensada, unha serie de información que hai outros tratados máis amplos sobre o Castro, e dixen, pois, o Castro, e este lugar en concreto, a fortaleza do Castro, e esta praciña que quedou aquí, onde hai un poboamento castrexo romano, pois igual merecían facer algún tipo de representación, bueno, e aí empezou a cabeza a funcionar, pero antes fíxose, como se dixo, polos camiños do tempo, que era un itinerario do barco de Viloira, e logo, a partir dese mesmo, o da Ponta Fogada, que é unha cosa pequeniña, puntual. Bueno, e por fin saiu isto. Son 10 escenas que van, como decía Marga, desde a romanización, os tempos dos romanos, a Revolución Liberal. E por que ese período? Pois porque en algún momento había que parar, non? Porque senón sería demasiado. Pois se trataba era de facer algo que pudese durar entre unha hora e, desde logo, nunca pasar de hora e media, non? Por aí andará unha hora e cuarto. Eso é un pouco o tempo ideal para facer unha representación e manter o interese do público, a non ser que sexas un monstro da escena e xa podes permitirte outras. Pero, bueno, entón o proceso de traballo que están levando, eles vos lo poden contar, pero levan todo este ano metidos en Fariña. Son un grupo grande, moi complexo de facer funcionar, porque cada un, en fin, ten as súas cousas. Son 14 e 3 músicos, non? Para 25 personaxes que aparecen na obra. E, bueno, non sei,